Cruzando a circunvalación, pasamos a ponte do ferrocarril para entrar no barrio da Pontepedriña. Outro barrio moi marcado pola especulación urbanística, pero sobre todo polas comunicacións terrestres. Estradas, circunvalacións e liña de ferrocarril que xunto coa fronteira natural do río Sar acabaron delimitando o barrio. Estamos diante do Instituto número 6 de Santiago e vemos que diante hai unha pequena edificación que ora colle o local social. Antigamente foi un matadoiro. O local social serían as oficinas e o instituto o matadoiro. Lembra o presidente de súa asociación de veciños para o Correo Galego que máis dunha vez escapou algún animal, entre eles un touro, e que precisaron axuda para atrapalo. No barrio destacan tamén os numerosos murais, os que se venden de aquí e aqueles que están máis agochados como os da Rúa de Vedra onde a bodega de Siso Folla. Comparte co barrio do Castiñeiriño un dos parques máis grandes e espectaculares da cidade. Seguimos a ruta cara á rotonda onde comeza o Parque do Restollal ou Eugenio Granel.